A día de hoxe hai máis de 534 traballadores e traballadoras en risco, aos de Alcoa hai que sumar os das auxiliares, e é un auténtico escándalo que nin o goberno galego nin o goberno central se estén movendo á hora de defender unha alternativa viable. Hai unha solución que é política, e a única decisión que hoxe pode salvar o emprego en Alcoa é unha aposta clara pola nacionalización desta fábrica e xuntar xunto a esa intervención pública unha tarifa eléctrica galega que nos permita poñer fin ao espolio desta enerxía. Creo que é urxente que os gobernos da Xunta e do Goberno Central se poñan a buscar solucións, porque até o de agora o único que nos trouxeron foron problemas. Hoxe estamos como estamos pola responsabilidade dun Partido Popular que puxo en marcha un marco eléctrico que é unha auténtica ruína para Galiza, e ese marco eléctrico do Partido Popular non o cambiou o Partido Socialista a pesar das súas promesas. Non comprendo como o presidente da Xunta, o candidato do Partido Popular, leva 10 días sin reunirse cos traballadores e traballadoras desta comarca. Que hai máis urxente que defender o emprego? Que hai máis importante que evitar que poda pechar unha factoría que é vital, da que depende o 30% do Producto Interior Bruto, e nada máis e nada menos que miles de postos de traballo? Desde logo teño un compromiso moi claro. No BNG comprometémonos a defender o futuro de Alcoa, que pasa irremediablemente por unha intervención pública entre a Xunta e o Estado, e porque haxa unha defensa dun novo marco enerxético onde os galegos e galegas teñamos garantida unha tarifa que rebaixe o prezo da enerxía.